Boas tardes, amigas, amigos. É un placer estar aquí con vos nas Pontes. Supoño que sempre se dice eso, pero teño un recordo de moi pequeno das Pontes, de cando meu pai viña a traballar aquí. Meu pai era viaxante, viaxaba por toda a provincia de Lugo, vendía material eléctrico. Sempre recordo o maleteiro do coche cheiraba a cables, e cheiraba a cobre, e cheiraba eso, e despois aparecían interruptores e diferenciais ali tirados, porque viaxábamos na furgoneta do pai, porque era o mellor medio de transporte que tiñamos. E o papá viaxaba por toda a provincia, pero cando viña por Vilalba, despois sempre facía a zona das Pontes. E entón, claro, cando iba á zona das Pontes, pois claro, era, as Pontes, que está na Coruña xa. E entón, os que éramos pequenos e non sabíamos nada de xeografía, xa nos parecía que aquilo que daba no final do mundo, non? E unha vez un brao, cando non tiñamos escola, tamén nos levaba de cando en cando a viaxar con el, e unha vez de brao viñen ás Pontes. E entón quedei absolutamente maravillado por unha chimenea tan grande que me estuvo acompañando toda a infancia, non? Casi de forma mitolóxica, é dicir, algo que era absolutamente para min, bueno, como un rapaz pecorrechiño que era, pois algo absolutamente maravilloso, absolutamente xigante, absolutamente, bueno, que era do mundo da imaginación, máis que do mundo da industria, máis que do mundo do emprego. Esa foi a idea que eu crecín das Pontes. Despois había que era de García Rodríguez, nunca cheguei a saber quen era, hasta moitos anos despois que veñen aquí a dar unha charla ao instituto. Unha charla que me convidaron os profes e as profes de galego cando Feijóo teimou en prohibir a nosa lingua nos centros de ensino, cando Feijóo teimou, como teima ainda a día de hoxe, en prohibir que se ensine en galego as matemáticas. En definitiva, trouxome aquí a coñecervos de novo, xa de máis maiores, xa de máis maioreu tamén, unha prohibición, non? Unha situación que merecía, eso, salir da tranquilidade de estar poñendo sentencias ou de estar noutro ámbito máis tranquilo para poder recorrer o país dun centro a outro, entre outras cousas, para chamar a insumisión. Un xuiz chamando a insumisión. Bueno, o conto é así. Defendí naquel momento que era necesaria insumisión contra o decreto, porque era necesario ser insumisas e ser insumisos a determinadas normas, determinadas normiñas que aplicaban determinados ou que nos impoñían determinados politiquiños, para poder facer valer as verdadeiras normas, que son as que conteñen os dereitos fundamentais, que son as que conteñen os valores importantes e que son as que conteñen os principios importantes. E aquí viñamos a defender a dignidade dun pobo e dicíamos aos profesores e ás profesoras ensinai na nosa lingua, porque é a nosa lingua, e non pode ser delito defender a nosa lingua, non pode ser delito enseñarlles aos rapaces e ás rapazas as matemáticas, a natureza, o coñecemento do medio, as sociais, en galego. Como vai ser delito explicar na súa propia lingua? Dixenlles, eu reto vos a que o fagades e a ver cal vai ser o primeiro expediente. O primeiro expediente poderemos defender moi ben, as primeiras sancións e todas as defenderemos moi ben, porque sabíamos ben claro que non hai reglamento que pode impoñerse sobre un fundamento superior como era o da dignidade, como era o da igualdade, como era o de enseñar valores que eles nos intentaban roubar por medio dun decreto. Sabíamos que tíamos leis que nos permitían, sabíamos que tíamos tratados internacionais que nos amparaban, por eso non tiñamos medo. E aínda así, tiñamos que asumir a posición de rebeldes cun sistema que estaba establecido e que nos parecía injusto, porque eran normas feitas por determinados lobbies con pretensións, algunhas veces económicas, neste caso ideolóxicas, de acabar cunha forma de entender o país, de acabar cunha forma de entender, incluso de entendernos entre nós, prohibíndonos, entre outras cosas, socializarnos na nosa lingua. Podemos ter máis, podemos ter outra, claro, pero sí que nos prohibisen socializarnos nunha delas era algo que era absolutamente inaceptable. Por iso algúns salimos dese letargo, empezamos a percorrer o país e dentro dese percorrido dos institutos, a min levoume tamén ás Pontes. Eses son os dous recordos que eu teño daqui da vila. A verdade é que os dous eres moi gratificantes. Un me acompañou toda a infancia e outro me acompañou nun camiño posterior, nun camiño de compromiso que fixen hasta o día de hoxe. E aquí comeza a historia. Realmente eu viña a presentarme, a abusar dun poquinho do vosso tempo, a presentarme por que razón tomei a decisión de deixar a xudicatura. Eu hasta fai un mes era magistrado no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia na Sala do Contencioso Administrativo. Levaba 10 anos de xuiz e a verdade é que, bueno, a vida me resultaba cómoda como xuiz, pero un momento determinado dixen, pois,
non me chega o que aquí fago, non me chega o que aquí vexo, non me chega a situación que teño aquí, necesito facer algo diferente. E veño explicar as razóns que me levaron a facer ese algo diferente, que foi deixar a toga e coller o camiño da política. Se pudese resumilo nunha palabra, esa palabra sería compromiso. E se tuvese que expresar o porqué dese compromiso, diría que hai injustizas que unha sentenza non pode reparar. E por eso algúns que temos o sentimento da xustiza e da injustiza moi metidos dentro do corpo non podíamos aguantar co que estábamos vendo. Cando empecé a traballar, o meu primeiro destino foi a Fonsagrada, na montaña de Lugo, unha pequena vila de montaña onde a vida parece que pasaba tranquila e na que nada se movía. Nada se movía porque desde había anos, desde había meses, desde había lustros, desde había décadas, solamente había un movimento, que era o movimento da xente que marchaba. Dun concello que chegou a ter 15.000 habitantes ao inicio do século, tiña a finais do século menos de 5.000 e agora anda polos 3.000. E era a tónica de moitos concellos do noso país. A ese concello, sin embargo, e ese xulgado, igual que o resto dos xulgados do país, se achegou xente durante ese tempo, durante o tempo da crise económica que sigue ata hoxe. E de crises non hai nada que explicar nas Pontes que non saibades. Nun momento de crise que chegaba a xente aos xulgados pedindo xustiza en relación a un desamparo que sufrían e que non se había restaurado por nada, que non se había restaurado por quen estaban causando precisamente esa crise e que non se había restaurado nin amparado polos poderes públicos que estaban pensados en principio para iso, pero que non cumplían con esa función. A xente veu o xulgado porque os botaban das casas. A xente viña a nós porque os botaban das casas. Botábanos das casas uns bancos que lles impuxeron unhas condicións que eran imposibles de asumir, aínda que lles convenceran de que sí que eran asumibles e que poderían facelo de calquera maneira ao longo de toda a súa vida, senón se podría pasar de pais a fillos a hipoteca. Convencéronos disto e nós non podemos facer nada porque non tiñan capacidade para intervir niso. Non había alternativas a comprar unha vivenda, non había lugares sociais, non había máis que ese espellismo consistente en que tiñamos que comprar xa unha vivenda, a dictadura do propietariado, porque se non se facía eso, as vivendas iban a seguir subindo e isto iba a ser unha voráxine. E neso tuvemos que caer, todas e todos, porque todo o ambiente nos levaba a iso, e non había ninguén que nos desengañase, porque as poucas voces que se alzaban eran calificadas de voces absolutamente marxinais, voces de tolos, voces de iluminados. Como vai haber burbulla? Como vai estopar unha burbulla? Acordáis, fai unha década, se nos decía todo iso. E aqueles que decíamos xa que olliño, que non se pode facer, nós decíamos desde o punto de vista da xudicatura, de Xuíces para a Democracia decíamos o sistema hipotecario non debera de admitir hipotecas superiores a 20 anos, porque canto máis largas son as hipotecas, máis grande pode ser o precio, e máis expectativa de futuro se pode poñer para pagar, de tal maneira que o que se nos presentaba como un avance social, que era que máis xente pudese acceder á vivenda, realmente era unha engañifa para poder facer incremento de precios e que a xente se seguise metendo nese endeudamento. E nos defendíamos aquela, cuidado, que isto nos pode levar a un mal sitio. E iso pasou. E entón a xente veu o xulgado porque sabía que había uns poderes económicos que non lles estaban valendo e había un poder político que tampouco lles estaba valendo. E por que non lles valía? Non lles valía porque o poder político estaba no hallo. Foi o poder político o que creou as condicións para que o poder económico puidese facer as que fixo no ámbito inmobiliario, no ámbito da vivenda, no ámbito social. Foi o poder económico o que non presentándose ás eleccións conseguiu impoñer as súas condicións nas normas, por medio duns políticos que eran meros monicreques, duns verdadeiros poderes que non se presentaban ás eleccións, pero que eran os que estaban debaixo das condicións das regulacións e debaixo dos contratos e dos préstamos bancarios. E iso, claro, provocaba en nós, nos que tiñamos nun determinado momento que poñer sentenzas un doble sentimento. Dun lado, o sentimento de satisfacción, na medida en que en algúns casos pudemos tumbar abaixo algunha desas injustizas. Tuvemos que salir as compañeras e os compañeros dos Xuíces para a Democracia, que é unha asociación xudicial que traballa dentro da xudicatura e que para moitos de nós funcionou como unha verdadeira escola ética, escola de valores na militancia da lei do máis débil. Nos obrigou a salir a instancias internacionais a denunciar o que aquí estaba pasando, despois de que o propio Tribunal Constitucional pasase absolutamente de nós, dicíndonos que, por favor, o sistema hipotecario español levaba 60 anos en vigor e, polo tanto, ningunha tacha de constitucionalidade había. Precisamente porque levaba 60 anos,
da época preconstitucional, tal vez debería ser mirado con outros ollos. Pero ainda así non tivemos sorte, tivemos que ir aló. E en Europa conseguimos arrombar con unha parte dese sistema hipotecario. Conseguimos demostrar que había cláusulas abusivas que nos colocaban nunha situación pequeniña, absolutamente cativa con relación a quen tiña un poder máis grande. Conseguimos demostrar que era injusto que nos botasen da casa polo feito de que non puidésemos pagar 2 mensualidades da hipoteca, e que era absolutamente injusto que non se tuvese en conta que cando empezamos a pagar ese préstamo tiñamos traballo e despois non o tiñamos, como tampouco era xusto que nos tasasen o piso de forma diferente cando nos lo embargaban e o executaban que cando nos lo venderon os bancos, cando o propio que se iba a quedar co mesmo piso nas subastas era o propio banco que primeiro nos tasaba a 100 e logo nos pretendía tasar a 50, ca connivencia do xulgado porque poñía a lei. E por que poñía a lei? A lei o poñía porque hai leis inxustas. E esa foi unha das primeiras razóns que me levaron a tomar esta decisión. Hai leis inxustas e que un xuiz, claro, teña que traballar cas leis como debe de ser e que vexa que hai leis inxustas, pois claro, xeneralle moita frustración, porque cando tes o compromiso de traballar ca xente, de traballar na defensa dos dereitos fundamentais, traballar defendendo os cidadáns fronte aos poderes públicos, traballar fronte ao abuso dos poderosos, cando te encontras que hai unha lei contra que non podes facer nada, xenerache frustración. E a moitas e moitos de nós produciunos esa frustración saber que había un sistema económico, que había un entramado de normas que nos impedía poder facer ben o noso traballo, que era defender os dereitos fundamentais da xente. Ese primeiro descubrimento era absolutamente incómodo para calquera de nós, pero era incómodo para todas e todos vós. Por eso, durante eses anos, moita das vosa xente, moitas e moitos de vós saliu ás rúas para protestar, mentres algúns, aínda dentro das institucións, empezamos a escoitar o ruído que retumbaba nos cristais. Ese foi o primeiro contacto de compromiso e de insatisfacción cun sistema normativo completamente injusto, cunha corrupción regulatoria que se chama. Uns lobbies que inciden nos politiquiños os que lles pagan para que fagan as leis a súa medida. E cando decimos que lles pagan, non é unha forma de falar. Sabemos que existen caixas B nos partidos políticos, polo menos no Partido Popular, onde están anotadas, porque o vimos, e o vistes todas vós, con independencia de que ainda non haxa sentencia. Ainda que non haxa sentencia, vos vistes que as mesmas empresas que se beneficiaban das leis eran as mesmas que pagaban a financiación do Partido Popular. Están aí, como nos extrañamos despois de que nos queran aplicar esas normas. E como nos extrañamos despois de que esa mesma xente mire para outro lado cando botan a xente das casas. Que vas facer? Que vas facer se tú mesmo creaches esa situación? O segundo cuestión que vin na Fonsagrada, como concello eminentemente rural e como entorno eminentemente rural, foi o que chamamos economía agraria. Economía agraria que desde as cidades, debo de recoñecelo, a veces se vía con certa condescendencia, incluso con risa, ese rollo que nos teñen a veces como caricaturizados os galegos e as galegas como pleiteantes por unha leira, pleiteantes por unha servidume, pleiteantes como que antes que facemos algo que non ten valor económico e facemos simplemente porque nos gusta guerrear. Ali descubrín que non era así. Ali descubrín que a xente loitaba, e loitaba polas terras precisamente pola escaseza de terra. Porque a xente necesitaba a terra para traballar e a terra era pouca, a pesar de estar todo cheo de terra abandonada. Como cantaba Dulce Pontes, tanta terra abandonada debía ser cultivada por ben desta nación. E por que non se cultivaban as terras abandonadas? Por que a xente que tiña gando non podía seguir ampliando a súa superficie cara as toxeiras ou cara os eucaliptais que tamén asulaban hoxe en día a Fonsagrada? Pois non o podían facer porque esas toxeiras abandonadas eran de xente que marchara a emigración había 1, 2 ou 3 xeracións e dos que xa non se sabía nada, non se lles podía localizar. Ou era xente que abandonara ou fora estimulada a abandonar a produción agraria e se desentendera completamente das parcelas. E porque non teñamos un poder público, non teñamos unha xunta, non teñamos un goberno galego que se ocupase de poñer en contacto a quen tiña a terra e non a traballaba e a quen necesitaba a terra para traballala. E iso era función do goberno galego, pero o goberno galego non apostaba polo rural. E como non apostaba polo rural porque tiña unha política planificada de extinción e de exterminio da vida rural, por iso non facía nada. E por iso a xente tiña que vir pleitear por 10 metros cuadrados, cando ao seu lado se apodrecían e apodrecían e apodrecían as mellores terras dos lugares.
E iso tampouco podíamos amañar desde o xulgado. Desde o xulgado a veces intentábamos poñer paz. Sí, poñer paz, buscando solucións que non eran tanto basadas na norma como basadas na equidade, no sentido da veciñanza. Nos decíamosles a veces, pero home, muller, levades 400 anos, as vosas casas levan 400 anos postas xuntas unha da outra, que ninguén sabe onde veñen, e vos vadesvos enfadar durante xeracións por un pleito de 10 metros cuadrados. Organizaivos, ide á oficina de extensión agraria e reclamai que as terras que hoxe están improductivas as poñan a labor e volas dean para que podades traballalas. Pero iso non dependía deles, dependía dunha xunta que estaba ocupada, mentras tanto, gastando os cartos levantando a cidade da cultura, que hoxe está paralizada, que parece unha inmensa mina, máis grande que a mina sobre a que despois se montou a Lagoa das Pontes. Gastando, eso sí, 800 millóns de euros que non tiñan e que non tiñamos. Pois isto produce insatisfacción tamén, non o vou ligar. Mais adiante, deixei o xulgado da Fonsagrada e pasei a traballar na xurisdición, nos xulgados do contencioso administrativo, que é un nome bastante rimbombante, para explicar que son xulgados que controlan, que controlamos a actuación das administracións públicas. É dicir, cando a xente estaba disconforme cunha resolución da administración, nós éramos os que tutelábamos, éramos os que amparábamos esa injustiza. E ali tuve unha oportunidade de ver como funcionaban todas as administracións. En Madrid a do Estado, no País Vasco a do Goberno Vasco, en Lugo a de todos os concellos da provincia, da Deputación Provincial, bonito circo, por cierto, e posteriormente, desde hai algo máis dun ano, desde o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, a Xunta de Galicia, a Xunta de Feijóo, as miserias de Feijóo. Falo de miserias porque falo de goberno miserable, e falo de líder miserable, e falo de equipo miserable. E falo sin ningún tipo de problemas. Podería utilizar outros sinónimos, pero miserable pareceme, ben, suficientemente xeneroso como para poñelo aquí hoxe, e suficientemente cordial. Era miserable ver como en Lugo, semana tras semana, entraban pleitos onde a Xunta de Galicia de Feijóo denegaba prestacións á xente que tiña dereito a elas como consecuencia de aplicar a lei de dependencia, única e exclusivamente para cadrar as contas públicas a final de ano. Esta miseria vivímola día tras día, semana tras semana durante 3 anos. Eran goteos incesantes de xente que chegaba ao xulgado, de xente dependente que estaba nas súas casas, de xente que pedía auxilio, de xente que non podía atender aos seus familiares. E Feijóo lles denegaba a prestación sabendo que tiñan dereito a ela única e exclusivamente para despois poder decir que cumplían ca troika. Por iso estes días falamos da ideoloxía do sufrimento. Como vamos a respetar todas as ideoloxías? Bueno, respetarémolas en abstracto, pero as ideoloxías e os partidos que producen sufrimento onde teñen que estar é na oposición. E a oposición vai ser onde vamos mandar esta xente a partir do día 25. Falar de sufrimento non é unha forma de falar, Falar de sufrimento é a realidade. Porque non o di Luís Villares, non o di En Marea. A Fiscalía do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia dixo na primavera que había altos cargos da Administración, da Consellería de Sanidade, que debían de ser sentados no banquillo por prevaricación e por homicidio imprudente, por denegar a enfermos de hepatite C medicamentos aos que teñan dereito para curarse, e deixalos morrer simplemente para facer cadrar o déficit. Isto é sufrimento, isto é miseria moral e é miseria política, que é inaceptable. Que candidato se presenta ás eleccións con este historial? Que candidato se presenta ás eleccións sin dimitir ni facer dimitir a ninguén? Solamente un candidato miserable. Porque miserable é iso, e miserable é, pero que en todas as provincias é miseria, non é un caso illado. Isto na provincia da Coruña. E na provincia de Ourense, as grabacións que todos escoitamos de demanda de sexo a cambio de enchufes na Deputación Provincial. E aquí non dimite ninguén. Por iso son boas as eleccións, para que poñamos a cada quen no seu sitio. Porque hai que ser miserables, ruíns, desde o punto de vista moral e desde o punto de vista político, para utilizar as administracións públicas para obter favores sexuais. E despois, saberse todos os medios de comunicación e aquí quedarse tan anchos, e aquí non dimite ninguén. Isto é a desfachatez, é a desvergonza.
pero non unha desvergonza illada, é que temos unha desvergonza 2, 3, 5, 10 por provincia. Se vamos á provincia de Lugo, pásanos igual. José Luis Iravedra Lestal, anterior secretario de Organización do PP de Lugo, sentado neste momento no banco dos acusados por carretar vellas e vellos con Alzheimer a votar no asilo das eleccións autonómicas. Vese que non lles chegaba polas boas e tiñan que leválos polas malas. Pois agora nin polas boas nin polas malas, o único que lles vai quedar vai ser oposición. E estas son cuestións que, claro, van a un enfadando. Supoño que como o resto, e o levan a pensar. E mentre un pensaba, na rúa estaban pasando cousas. O noso país, ao longo deste último lustro, foi pioneiro. Sí, fomos pioneiros, os galegos e as galegas, en ensayar novas formas de convivencia política. A coalición de Haga de 2012, da que formou parte Antón hasta este momento, amosou que algo que pasaba na rúa podía pasar tamén nas institucións. Que diferencias había entre os partidos que formaban a coalición a nivel de calle? Teñamos algún tipo de diferencias? Non podíamos tomar café xuntos, non podíamos falar, non podíamos unirnos detrás dunha pancarta reclamando dignidade, reclamando pan, reclamando teito, reclamando traballo? Pois esta xente soubo ter a xenerosidade de baixar os muros para establecer unha unidade política en forma de coalición, que cas luces e cas sombras que se queiran funcionou. Funcionou porque supuxo unir forzas, supuxo unir en pro de algo que tiñamos máis en común que aquelo que nos separase. Un proceso de unión que seguiu despois cos proxectos de Marea como coalición entre distintos actores políticos que tiñan en común, igual que as marchas da dignidade, que había un pan, teito e traballo que eran necesarios para todo o mundo e que nos podían poñer a todas e a todos de acordo. Por que non seguir sumando? E despois, en paralelo, como agora amosaba Jéssica, fostes capaces de construir desde o ámbito municipal, non nas Pontes, non na Coruña, non en Lugo, sino en máis de 100 concellos de todo o país, movementos cidadáns de compromiso, movementos de compromiso no máis próximo. A solidaridade non é a afirmación de solidaridade, a solidaridade é a afirmación do compromiso co máis próximo. E fostes quen de poñervos de acordo, xentes, organizadas ou non políticamente antes, traballando ou non antes, cos zapatos gastados ou cos zapatos novos, fostes quen de poñervos de acordo para traballar conxuntamente, para mellorar a vida no máis inmediato, que era o voso concello. O digno exemplo, e ademais non era o máis fácil exemplo, porque, mirade, é certo, é máis fácil vir a unhas eleccións autonómicas que unhas eleccións locais. Porque a presión que moitas veces se exerce sobre os veciños e veciñas, sobre todo nas vilas pequenas e nas vilas medianas, é moito máis grande que para unhas eleccións locais. E desto soy abondo que miña irmá foi nunhas listas no concello de Baralla, porque vive nunha aldea dese pequeno concello da provincia de Lugo, da montaña de Lugo, onde lle facían vacío cando iba á feira a entregar os panfletos e onde o alcalde mandaba que ninguén se puxese alrededor dela, como se fose unha pestada. Única e exclusivamente porque reclamaba dignidade e porque reclamaba que non lle pechasen a escola os seus fillos. Ese é o tipo de xente que, como a vos, estades aquí representando hoxe a dignidade. A dignidade desde a base, a dignidade desde o máis próximo. Como non íbamos a sentir os cidadáns que ainda non estábamos metidos nisto a necesidade de botar un amao? A necesidade de dar un paso á fronte, a necesidade de comprometernos. E claro, nesta dinámica, pois se produciu o paso máxico, o paso fantástico, o paso feliz do día 30 de xullo, onde se constitúe Marea como organización política unitaria netamente galega, que quere chegar ao país para resolver os problemas da nosa xente. Un proxecto plural, coral, xeneroso, un proxecto formado por 3 organizacións políticas, por máis de 100 mareas municipais e por máis de 7.000 persoas que entraron a título individual despois da formación. 11.000 persoas votaron nas primarias nun proceso que é exemplar e é único no noso país, o máis participado no ámbito interno da historia do noso país. Un proxecto que chamaba ás portas de todo o mundo, que chamaba a xente a salir á rúa para que dixésemos: agora que hai ferramenta con que, imos dar o paso adiante, o paso definitivo. E sentín a chamada desa porta de forma individual, pero tamén de forma colectiva, formando parte dun proxecto conxunto que sodes todas e todos vos. Por que a Marea Galega? E por que non outra organización?
Por que a Marea Galega e non outro proxecto político? Home, Antón e Luca, lle sí que explicaron bastante ben por que non o Partido Popular, eso é evidente. Pero ainda así, por que non se non outros? Que temos nos que ofrecer? A Marea sintetiza dos vectores fundamentais que, na miña opinión, son claves para ofrecer unha alternativa solvente, unha alternativa seria, unha alternativa fiable e unha alternativa que é capaz de resolver os problemas deste país. En primeiro lugar, formular un proxecto nacional para Galicia. Un proxecto nacional para o noso país. Todas as forzas confluentes, toda a xente, temos en común o recoñecemento, o autorrecoñecemento, o recoñecemento mutuo e a afirmación de que Galicia é unha nación. Que significa para nós a nación? A nación significa, en primeiro lugar, cousas que non dependen de nós, pero sobre todo cousas que dependen de nós. O país significa a historia. En historia hai moito que nos ven dado nos libros. Eso sí, a historia podemos modificala, podemos intervir nela. Somos protagonistas da nosa historia e por iso tamén nos place ser país por isto, por poder intervir nun rumbo colectivo. A lingua ben nos dada tamén, a cultura ben nos dada, a pesar de que tamén podemos intervir nelas mentras somos protagonistas da historia. E por iso hai xente que está empeñada en prohibir para que a historia non siga adiante, ou para que a historia cambie de rumbo, para que as linguas morran, e outros que estamos empeñados en abrir. Estamos empeñados na liberdade. Este empeño, esta situación, dá lugar a que concibamos a nación como un espacio de entendemento e a partir de aquí, polo tanto, o espacio consciente, que é o que máis me interesa. A nación como vontade de convivencia, a nación como vontade de construir, a nación como comunidade. As galegas e os galegos como proxecto colectivo. E cando un ten un proxecto colectivo, cando decide vivir con alguén, cando decide convivir, como decidimos todas e todos no día a día nesta comunidade nacional, a pregunta é, como pode xestionarse un goberno se as súas xentes conforman esa comunidade? Vimos hasta agora que durante estes 8 anos, no mellor dos casos, o goberno do Partido Popular concibiu este goberno como unha empresa, concibiu Galicia como unha empresa mal xestionada, por certo. Unha empresa na que cando non hai, se bota a xente afora. Se bota a xente literalmente, botando a emigración, a xeración, xa non direi máis preparada, que tamén, senón a xeración máis pequena da súa historia, a xente moza que en menor número existiu na nosa historia como país, está sendo botada a emigración sin posibilidades nin oportunidades laborais de vivir con dignidade aquí dentro. Falo de botar literalmente de forma figurada, porque ca crise non asistida por parte de quen tiña a responsabilidade de facelo, que eran os nosos gobernos, o goberno do Partido Popular neste caso. Levou a moitas e moitos de nós, e a moitas e moitos de vós, seguro que coñecedes máis dun caso, a meterse dentro das casas, a non poder facer a vida que facía antes. Levounos o illamento social, o illamento familiar, o illamento persoal, por non poder seguir levando un modo de vida que foi truncado por quen non lles importou que era o que pasaba con nós, cas nosas vidas. Eso é o concepto que tiña o Partido Popular de Galicia, unha empresa. Nós defendimos e levamos defendendo desde a nosa fundación que entendemos que Galicia é unha familia, non unha empresa. Nas familias, cando non hai, repártese, non se bota ninguén da casa. Cando non hai, arrechégase un para que non se pase frío. Cando non hai, repártese nos platos para que chegue para todos. Esa é a nosa diferencia co Partido Popular. Nós non entendemos isto como unha empresa, senón como unha familia. E o pouco que haxa cando nos encontremos, porque estuveron saqueando todo, ímolo repartir para que quen máis necesita teña máis, para que todas e todos teñamos as mesmas oportunidades. Fronte a un Partido Popular que concibiu Galicia como unha suma de concellos que dividiu en dos grupos, os amigos e os outros, condicionando os investimentos, condicionando as subvencións, condicionando os convenios, condicionando as cacicadas, única e exclusivamente as queres son os seus amigos. Para o noso país non é eso. Para o noso país é a totalidade. Para o noso país é quen non cree en nós tamén é país. Quen non nos vote, que serán poucos, tamén será país. Non imos discriminar por concellos, non imos discriminar por cores, porque todas e todos temos dereitos con independencia do lugar onde vivamos. Por eso para o noso país tamén é vertebrar o país, pensar en clave de país e actuar en clave de país, e planificar en clave de país. Abonda xa de poñer parques industriais alá onde temos amiguetes,
É necesario pensar en clave de país e ver onde falta solo industrial, onde hai demanda de solo industrial, como se poden coordinar para repartir a riqueza territorialmente. Abonda de pechar escolas por pensar que as escolas son un negocio e que, polo tanto, se non dan hai que pechalas. As escolas son un servicio público e hai que telas abertas mentre haxa nenas e nenos que necesiten educarse, porque o que non queren eles é eso, non queren educación, non queren cultura, porque saben que onde hai educación e cultura acaba por non haber Partido Popular. Que medo teñen? Que medo teñen a invertir nas universidades? Para eles as universidades, e o I+D+I, é un gasto, para nós é un investimento. Como vamos a formar a xente para que despois emigre? A xente que formala e hai que ter alternativas viables para poder facer país, para poder facer tecido industrial no país. Queremos nese tecido industrial e queremos nesas oportunidades. Por iso creemos no país e levamos anunciando tamén desde o principio que nos levaremos un plan de comarcalización para asegurar os servicios esenciais a todo o territorio con independencia do lugar onde se viva. Creemos que todo o mundo ten dereito ás mesmas oportunidades educativas, asistenciais, sanitarias, de infraestructuras, con independencia do lugar onde se viva. E nos aseguraremos, mediante ese sistema de planificación comarcal, que todo o mundo nunha distancia razonable, en un tempo razonable, terá acceso a servicios básicos. Pero aparte disto, ou precisamente porque entendemos que o país debe ser así, o segundo vector da Marea Galega, que foi tamén outra das cuestións que acabou por seducirme, é o radical compromiso ca democracia e ca xustiza social. E vou rematando que me están facendo sinais horarias. A que me deixan un micro, xa me vou dar, se che deixan dous. Democracia. A democracia é votar cada 4 anos, efectivamente, pero é moito máis. A democracia deliberativa, entendida como a posibilidade de discutir sobre as cousas, de poder opinar e de poder formar unha opinión libre para despois poder votar, pero non solamente para iso, sino para poder desenvolverse na vida, é algo que non depende solo de votar eses 4 anos ou do acceso directo que teñamos ás cousas ou aos libros. Depende tamén de como recibamos a información. E temos os medios públicos que secuestraron a información. Temos os medios públicos que non reflicten a verdade, que deforman hasta o grotesco a realidade. Pero teño-vos que contar un segredo. Por que pasa isto? Isto pasa porque, como contou antes Antón, o Partido Popular quedou sen financiamento ilegal, non? Bien, o quedar sen financiamento ilegal non hai como pagar as campañas, ou non haber como pagar as campañas, entre todas e todos temos que votarles un amao. Eles votaron a mao e nós votamos un a mao. A nosa forma de votarles a mao é permitir que os medios públicos financien de forma encuberta e de forma institucionalizada as campañas do Partido Popular. O Galicia Informa, que foi unha campaña institucional na que no seu momento o Consello de Contas terá que decir se é legal ou non, levounos estes meses recorrendo a historia de non solamente do que non se fixo, sino tamén do que se debía ter feito, do que se anunciou como política de cartón pedra. E o telexornal, que parece calquera cousa menos un telexornal, un informativo, non dá máis que conta de promesas incumplidas. Como eles contaban, hai 8 anos que están gobernando. A que ven que anunciese agora unha industria de transformación láctea? A que ahora ven que o día 15 días antes das eleccións anunciese o convenio cos bombeiros? A que ven agora que busque remediar o que non fixese durante estes 8 anos? Hai que pedir a xente contas polo que fixo, non promesas polo que vai facer, porque tuveron oportunidade de facelo e non quixeron. E todo isto se nos oculta aos medios públicos e se nos tapa tamén nos privados, mediante subvencións tan gorentosas que, como decía él antes, e como decía Luca, son entramados que son consecuencia de normas que están pensadas para gobernar a favor deles e para perpetualos no poder, porque non poden aturar a idea do disenso, a idea do desencontro. Nos pensamos, e así o defendimos a semana pasada e vai no noso programa, que é necesario unha política de medios públicos absolutamente libres. Libres para criticarnos cando esteamos gobernando. Libres para criticarnos do que facemos mal. Libres para que non haxa chamadas dos xefes de informativos impoñendo silencio como forma de actuación sistemática. Eso é para nós a democracia. Pero democracia tamén a democracia económica. Democracia económica significa poder intervir no ciclo da economía. Como Parlamento Nacional Galego e como Executivo Nacional de Galicia nos garantizamos intervir nas decisións económicas que afecten á vida democrática.
E de que estou falando? Estou falando, por exemplo, do escapismo de Feijóo, cando deixou escapar as caixas de aforro galegas, as caixas de aforro que eran para nós un referente económico, un referente simbólico e tamén un referente emocional, por ser o lugar tradicional onde deixábamos os cartos, onde confiábamos os nosos aforros e tamén as nosas expectativas e os nosos investimentos. Despois dunha mala xestión, un mal rescate, con cartos de todos, o aforro de todos rescatado cos cartos de todos. E despois, mal vendido a unha multinacional venezolana. Recurrentemente o Partido Popular saca a Venezuela nos medios de comunicación. Que o saquen agora. Sacade agora Venezuela. Que é Venezuela para Galicia? Venezuela para Galicia é o recordo dun presidente que deixou escapar os aforros das galegas e galegos ás maus dunha multinacional, podendo estar en maus do aforro público e en maus das institucións públicas. Eles renunciaron á economía. Nós non renunciamos á economía porque para nós a economía é democracia. E agora imos ter que facer remedio do que eles fixeron mal. Por eso transformaremos o IGAP, o Instituto Galego de Promoción Económica, nun banco de investimentos para poder capitalizar investimentos productivos. Porque sabemos, simplemente por poñer unha pincelada de algo que presentamos esta semana, que as industrias de transformación láctea para xerar valor engadido, por exemplo, a produción dos labregos, dos gandeiros e gandeiras que ven como lle está pagando o precio do leite por baixo da produción, cando as industrias de distribución están triplicando os beneficios este mesmo ano. Os gandeiros e as gandeiras queren facer esas industrias de transformación de láctea, queren meterse nese proxecto, pero non teñen cartos. E a Xunta hasta agora preferiu enterrar os cartos na Cidade da Cultura que facer investimentos productivos. Nos garantimos investimentos productivos mediante a reforma do Instituto Galego de Produción Económica, porque apoiamos a transformación do sector industrial lácteo e apoiamos a industria deste país. E aí o puxemos, e aí o vamos facer, e aí está ese compromiso do noso país. Vou acabando. Democracia e xustiza social. Para nós a xustiza social é a redistribución de renta e riqueza. Sí, a redistribución de renta e riqueza. Hai desigualdades naturais e hai desigualdades sociais. E as desigualdades sociais non son tolerables. Non todo o mundo vive igual, porque non todo o mundo tuvo as mesmas oportunidades na vida. E iso sabe todo o mundo. Pero as desigualdades sociais, as que veñen polo feito de ter nacido nunha familia ou noutra, ou por ter tido unha sorte na vida ou outra, non son casuais, son causais. Non se producen por azar, prodúcense porque vivimos en sociedade e porque a riqueza está nun lado e non está noutro. E como as desigualdades son sociais e son casuais, son causais, sabemos que podemos intervir nelas e podemos poñer diñeiro onde non o hai e podemos quitar diñeiro de onde sobra para repartilo mellor. Eso é para nós a xustiza social. Un país xusto para nós é un país que é solidario con quen menos ten e con quen máis necesita. Por eso a redistribución significa para nós levar de onde máis hai e onde menos hai. Para qué? Non para privilexiar a ninguén, sino para que todo o mundo teña as mesmas oportunidades de vivir con dignidade e de facelo dentro do seu propio país. E con isto acabo. Estas foron as razóns que me levaron a min, a Luís Villares, que vivía cómodamente no traballo dun despacho, comprometido, dando conferencias, eso sí, pero comprometido nesa comodidade, a dar o paso á política, a dar o paso a un mundo incerto, onde, cando me movo dun sitio a outro, cando estou nunha vila como esta, vexo que nos chove cinza, como decía Jéssica, que é a cinza da destrucción dun país, teño a determinación, igual que tedes todas e todos vos, de decir xa está ben, de decir abonda xa, de decir, como dixo outro, dunha banda estamos indignados, pero de outra estamos comprometidos. Non nos chega con indignarnos. A indignación foi a constatación de que non estábamos dispostas a seguir aturando máis. Pero a partir de aí ven o compromiso. O compromiso significa construir, o compromiso significa molestarse, o compromiso significa traballar, pero traballar non para ti, traballar para todos, porque traballar para todos tamén é bon traballar para ti, pero sobre todo, traballar para todos porque crees que é posible un mundo máis xusto. Esa é a razón pola que estou aquí, a razón pola que me presentei dentro da Marea ás eleccións primarias e a razón pola que hoxe veño ás Pontes a comparecer diante de todas vós e a someterme ás preguntas que despois teñades a ben facerme, porque quero formar parte do vosso equipo, quero que todas nós e vós sexamos un solo nós
e que traballemos agora o 25 e o 26 e de aí para adiante o tempo que nos quede por un país máis xusto. Moitas gracias.